O Goberno de España impón un imposto á banca e ás enerxéticas pola inflación. Os veciños da comarca consideran que isto repercutirá negativamente nos prezos finais. O imposto á banca volve a estar sobre a mesa. O presidente do Goberno, Pedro Sánchez, anunciou este martes na tribuna ao Congreso un tributo extraordinario para o sector polos beneficios extra obtidos pola futura subida dos tipos de interese. Así mesmo, tamén se levará a cabo un importe sobre as empresas enerxéticas. Os gobernanzas sinalan que isto pode provocar efectos negativos nos cidadáns. Non, é que nadie quere perder cartos, os bancos van quitará por outro lado despois. Nadie quere perder, Todo mundo, como unha persoa que quere razón para todo, é unha cousa parecida. Sempre negativo. Os impostos son sempre negativos. Os impostos, os subilos, é ruína do traballador, porque a hora que lle vayan a poñer a CaixaBank e tal, pero CaixaBank o 30% de obras sociales, eso vai desaparecer. Os accionistas que teñen uns aforriños van perder. Eso é negativo total, a todas luces, 100%. O que van a facer é aumentar aos traballadores máis impuestos. Por mí non. O obxectivo do Goberno é recadar 2.000 millóns de euros en 2023 e outros 2.000 millóns de euros en 2024. Este imposto falta por concretarse, pero segundo explica a ministra de Facenda, María Jesús Montero, afectará ás empresas do sector eléctrico, gasista e petroleiro que facturen máis de 1.000 millóns de euros anuais.